Máis de 800 persoas cruzaron esta porta na estrea en Lugo da película meirega Dogs. Un cheo absoluto no Auditorio Gustavo Freire para unha longametraxe moi diferente. Vanse topar cinematográficamente un puzzle, algo desordenado, unha película un tanto dura, dependendo da sensibilidade de cada un, é un xogo para o espectador e que cada un pode disfrutar ou todo o contrario. Goteira e o seu equipo desfrutaron grabando e iso notase no resultado final de Dogs. Queríamos facelo ben, entonces deixámonos un pouco levar polas circunstancias que iban pasando, por como era a enerxía do momento, e non obsesionarnos con sacar o proxecto rápido, sino ir aprendendo, e así foi, fomos aprendendo moito nestes 4 anos. E esa aprendizaxe fíxolles crear un filme que pasará a historia dos premios Mestre Mateo por ser a película con máis recoñecementos. Sorprendente que sean 13 Mestres Mateo, pero un honor que os académicos valoren todos de alguma forma, todos os aspectos que hai detrás dunha peli. Non sabíamos tampouco o alcance que ian ter os premios, xa as nominacións xa era moito, pero con moita ledicia tamén, porque ti cando fas un proxecto, independentemente das características do mesmo, o que queres é que chegue ao máximo de público posible. Uns recoñecementos que o público que asistiu ao pase no Auditorio Gustavo Freire valora positivamente. Después del éxito obtenido en los Maestro Mateo, es una oportunidad para poder ver la película y luego, desde luego, que le deseamos mucho éxito su estreno y su pase a las salas en el cine comercial. Me gustoume porque é unha película así moi surrealista, con unha historia moi interesante, a máis corta, que eso sempre é beneficioso, a min gustame máis as películas cortas. Non sei, é unha paranoia así moi rara e a min atraeme bastante ese estilo de películas. Os rapaces son moi novos, son dun pueblo pequeno, donde estas cousas non se suelen dar, entonces, pues a ver, sorpresa. A Deputación de Lugo apostou por este proxecto no que tamén colabora a Fundación TIC, que conseguiu situar a provincia e, por suposto, a Meira no mapa audiovisual. Dá gusto sentirse orgulloso de que alguén de Lugo, alguén de Meira, que está tan próximo e que, bueno, que non é Hollywood, que non é Madrid ni Barcelona, pues, que poida sacar unha película adiante con moito esforzo e con moito traballo e que consiga os premios que conseguiu. Demostra que hai talento no rural, que podemos ter a oportunidade aquí e que hai que apoiar desde as administracións todas estas ideas. Esta película para Meira supón un orgullo, un honor, ter estes rapaces de Meira, Andrés, a Jesús e os demais compañeiros. De verdad que isto relanza o pueblo e relanza a nivel da provincia de Galicia e de toda España. Dogs chegará ás salas de cine en maio.